Sabe o que aprendín da miña condición? O que? Que a vista non é tan importante. Hai moitas outras cousas, sabes? A humanidade acabará prescindindo do sentido da vista. Como o morcego. Exacto. Por aí vamos, Se non o tempo. A vista sobra. A figura do morcego será unha das que adotarei. Que morcego? A do lobo. Que falas? Barney traboume no pescozo. Queres ver a marca do vampiro? Mira. Que noxo. Iso non é unha trabada, Si, home, si que o é. Estive aí dándolle duro. Deixoume seco. Ti estás escoitando? Que si, home. Quedei aí medio desfalecido, agora estou recuperando a base de zumes de laranxa, sabes? Si, os vampiros son de xente moi san. Non se pode generalizar. Cada non morto é un mundo. Pero en esencia segue sendo que eras antes de ser vampiro, sabes? Cacho planazo. Moito mellor que o de ser cego. Oe, pois a mí me facer unha proba pro equipo paralímpico de curling, Desta volta vou po mundial. E despois o tolo son eu. Pero porque o és. Dame unha cousa, tens que andar facendo os movimentos ese seguido. É a típica cadencia dos invidentes, Un swing, como a Ray Charles, Tete Montoliu, Stevie Wonder, o Cejo de Fornelos, todos temos un... Xa. Pero comigo non tens que andar pintando a mona, Mira, Sindo, ser cejo non é unha cousa de quita e pon, É unha actitude na vida. O que hai que escoitar. Si, é moito mellor de ser vampiro. Pois eu vou ver como te faz, vello, e quedas aí nun curruncho falando ao aire. Mentras tanto, eu vou ter este aspecto. E despois trabareite, chas. Que sexas un vello rosmonto da eternidade. Si, é para morrer de risa. Meteste nun cuarto escuro cun home para que che faga un chupón e logo tes o papo de vir onde a min a contarmo. Increíble, xeito. Ainda vas quedar chosco como ter así.